a rede de centros de orientación afectivo-sexual. Para a súa defensa, ten a palabra a señora Vázquez Verao. Sí, esta é unha proposición non de lei en defensa dos dereitos sexuais e reproductivos, do dereito a información afectivo-sexual prestada pois dende as administracións públicas e do apoio real ás mulleres embarazadas. Parte dun feito puntual, pero que revela unha cuestión estrutural, que é o apoio por parte da Xunta á Red Madre. O feito puntual pois foi denunciado por asociacións feministas, toda a oposición, e é que pois, o DOGA do 12 de xullo publicou a puntuación obtida por distintas asociacións para autorización de uso de locais da Xunta na súa nova sede en Pontevedra, tendo obtido a Red Madre, da que falamos, 80 puntos, foi a segunda posición, e accedendo por elo a un local. E 5 deses puntos foran conseguidos por ser de unha entidade declarada de utilidade pública. E, curiosamente, pois non conseguira ningún no campo de fomentar a igualdade entre homes e mulleres. Estamos a falar, entón, de que este feito puntual nos revela o que se denunciaba xa dende 2010, que a lei que aprobou o Partido Popular pois é o apoio da Xunta a unha asociación que leva anos pois recibindo así subvencións autonómicas grazas a, perdón, en 2009 a aprobación por o Parlamento de Galiza dunha iniciativa legislativa popular promovida por esa fundación que está detrás pois o Foro de la Familia, camuflando que é un apoio á muller embarazada por unha lei reaccionaria e antiabortista. Efectivamente, a Red Madre é unha entidade sen ánimo de lucro, e, como decimos, por atoparse nesa situación de entidade declarada de utilidade pública, pois obtén pois axudas e subvencións tanto de ámbito estatal como de autonómica. A transformación dunha ILP nesta lei 3/2010 do 30 de xuño de apoio á familia e convivencia, perdón, da lei da que falamos de apoio á muller embarazada, camufla, ou como decía, un apoio ás mulleres embarazadas por simplemente favorecer que a propia Red Madre conecte con mulleres embarazadas en situación vulnerable a través pois da administración. Así, pois o único que se buscaba con esta iniciativa legislativa popular era unha vía de financiamento público para un programa reaccionario coa excusa de dar apoio a mulleres embarazadas e familias monoparentais. Pois dende a aprobación desta lei, a realidade é que a Red Madre supriu labores que tiñan asignados centros de asesoramento afectivo sexual, os centros Quérote, que nos sempre denunciamos pois o seu desmantelamento, e a necesidade pois de que asumiran especificamente a labor de información afectivo sexual. A aprobación pois ademais da lei permitiu que se editara esa guía de recursos, apoio e asistencia a maternidade na que se inclúen como información de programas xestionados por agrupacións da propia Red Madre e asociacións católicas. Deste xeito, pois como dicíamos tamén, a Red Madre percibiu elevadas subvencións a través da Secretaría Xeral de Igualdade. No 2016 foron pois máis de 110.000 euros, en 2018 78.500, distribuídas pois nas 4 asociacións que ten a provincia. En cada provincia. Nos defendemos a derogación da Lei 5/2010, pola que se establece unha rede de apoio á muller embarazada e deixar de subvencionar as actividades antiabortistas desta asociación. A SEMADE, pois, consideramos esenciales, xa o temos reivindicado neste Parlamento máis veces e o resto de grupos de oposición, a necesidade de ampliar esa rede de centros de orientación afectivo-sexual, de xeito que así sí se garanta o acceso universal ao asesoramento e educación sexual en todo o territorio galego. Realmente, porque non é precisa esta lei en ningún dos seus puntos, e é que a Lei Orgánica de Saúde Sexual e Reproductiva pois xa regula os dereitos reproductivos das mulleres e recolle pois o dereito á información e sensibilización. E, por outra parte, as actuacións relativas á protección social de mulleres embarazadas en situación vulnerable pois tamén é unha obriga dos poderes públicos e corresponde aos mecanismos de protección social. Así pois, o que debemos blindar máis en Galicia é o dereito á educación afectivo sexual pública e o dereito a acceso a unha interrupción voluntaria do embarazo e fronte pois a estas supostas redes de apoio á maternidade que encobren actividades reaccionarias e contrarias
os dereitos das mulleres. Como dicía, pois si hai unha muller embarazada que precisa apoios socioeconómicos, quen as presta, pois se axunta a través das súas prestacións sociais, que son insuficientes, como temos reivindicado. E neste sentido, tamén nesta proposición de lei, falamos desa necesidade de ampliar recursos tamén de acollida, pois que redunda tamén nunha necesidade global de máis recursos de vivenda para todas as persoas vulnerables. Tamén é preciso reforzar a rede pública de servizos sociais que poden detectar casos vulnerables e aumentar especificamente os servizos sociais comunitarios. Isto é fundamental no caso de embarazos, digamos, que non son controlados na sanidade pública, que só chegan á sanidade pública cando se produce o parto. Isto é unha realidade que nos trasladan traballadores e traballadoras dos servizos sociais, e se a Xunta tivera unha rede máis ampla, tanto de servizos sociais comunitarios como, que falábamos antes, unha rede máis ampla de matronas e matróns na sanidade, houbese máis plazas, pois permitiría pois un maior seguimento destas cuestións. En fin, o que propoñemos é revogar a condición da Asociación de Utilidade Pública da Red Madre. Para que unha asociación seña declarada de utilidade pública, os seus fins estatutarios deben tender a promover o interese xeral. Nos consideramos que isto non se produce coa Red Madre. Despois sinalarei algunhas das afirmacións que se fan pois na súa páxina web. Derogar tamén a lei que citaba de 5/2010 de Rede de Apoio a Muller Embarazada. Xa dixemos, é plenamente prescindible. As mulleres vulnerables deben ser protegidas pola Xunta. A norma sinala, literalmente, está orientada a que a maternidade non estea ao alcance tan só das persoas con recursos. Para iso, que hai que garantir empregos dignos, conciliación laboral e familiar, oferta pública de ensino 0-3 anos, permiso de maternidade e paternidade. En fin, parécenos que a norma simplemente ten unha serie de disposicións xerais, xeralistas, pero ao final o punto clave da mesma é que a Xunta poderá concertar o desenvolvemento dos labores de información, apoio e asistencia con entidades privadas sen ánimo de lucro, é dicir, é unha rede específica para este tipo de asociacións. Un subterfuxo para permitir, dende a administración pública, o contacto de mulleres vulnerables con asociacións antiabortistas como a Red Madre. E tamén, pois, o propio artigo 10.4 desa lei, na que se poderán conceder subvencións e establecer convenios coas mesmas. Nos consideramos, ademais, que a lei afonda en posicións esencialistas sobre a muller e o seu rol de xénero. Non citas especificamente que hai que revalorizar a maternidade ou, concretamente, a figura da muller xestante, pero cando precisamente a sacralización da maternidade é un dos fundamentos da desigualdade da muller, o que hai que garantir os dereitos das mulleres que desexamos ser nais, pero non, dende logo, pois, e alentar discursos que poidan criminalizar e culpabilizar as mulleres que non o desexen ou quen quere pois interrumpir un embarazo non desexado. A información, como dixemos, dos recursos de apoio que ten a muller embarazada é un dereito, xa o é, garantido por outras leis. E ademais a lei baséase na protección do dereito á vida en formación, que é algo totalmente falaz. Por iso, para nós, pois, para que compre para apoiar o seguimento do embarazo? Pois aumentar a rateo de prazas de matronas e matróns, aumentar, reforzar esa rede de centros de información afectivo-sexual e tamén recursos públicos de asesoramento e apoio psicosocial e socioeconómico a mulleres embarazadas, incluindo, cando seña necesario, recursos de acollemento residencial para mulleres en situación máis vulnerable e de exclusión. Que afirmacións podemos ler na web de Red Madre e nos folletos? Pois, por exemplo, testemunhos de mulleres pois que trasladan consecuencias negativas do aborto, sin minimizar cando isto é así, pero é que están alentando pois discursos que redundan pois na culpabilización das mulleres que deciden interromper o seu embarazo non desexado. Tamén, pois, sinalan, entre as consecuencias do aborto, sinalan especificamente que poden surgir problemas de pareja. Poden surgir problemas de pareja, non? Delirante. Tamén identifican un suposto síndrome post-aborto, do que non hai consenso científico, sufrimento del embrión, e despois, a min pareceme particularmente nefasto, non? Que confundan, por unha parte, pois,
que quen defendemos o dereito a aborto que non temos en conta que supón unha perda xestacional cando o embarazo é desexado, non sexa na semana que sexa, o embarazo é tamén un procedimento, un proceso psicolóxico, eso está científicamente demostrado, hai unha xestación psíquica e unha perda xestacional obviamente debe ser tratada con, dende as administracións públicas pois con toda a, os recursos psicolóxicos e sociais, pero hai un parágrafo tremendo, non? Cando unha mujer pierde un hijo en un aborto espontáneo, su entorno familiar e médico reconocen su pérdida, sí, efectivamente, pero está oponendo en contradición de que como se fora contradictorio con que as mulleres cun embarazo non desexado interrumpan o seu embarazo nas primeiras semanas, nos parecenos pois tremendo. Así pois, propoñemos esta serie de cuestións que consideramos que son necesarias para garantir pois o dereito efectivo á información afectivo-sexual de todas as mulleres na rede pública. Moitas grazas, señora Vázquez Verao. Polo Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra a señora Prado. Pois desde o BNG imos apoiar esta iniciativa. Temos presentado iniciativas en direccións moi semellantes ás que se propoñen, non? E tamén iniciativas demandando explicacións ao goberno galego polo trato de favor a esta organización antiabortista, directamente herdeira da sección femenina, non? E precursor da o achegamento do Partido Popular a posicións de extrema dereita, e que logo non é de extrañar pois acordos e pactos con organizacións políticas que teñen a posición respecto da muller tan deleznables, non? Pedir explicacións de como é posible pois que se lle estén dando axudas públicas, se estén financiando con cartos públicos unha organización como esta contraria aos dereitos reproductivos das mulleres, non? Porque, bueno, pode haber persoas que estén en esa posición, pero, desde logo, desde BNG creemos que desde a administración, desde o público, non pode estárselle subvencionando e permitindo e fomentando a súa actividade. Ben é certo que por parte do Partido Popular non solamente é que logo que lle este dando subvencións, non? E incluso ordes de axuda onde as requisitos pois que se establecen están feitos dun xeito moi claro para beneficiar a unha entidade como esta, senón que a propia lei do ano 2010 de apoio á muller embarazada non en vano se chama a lei Red Madre, non? Porque foi prácticamente feita ad hoc para darlle cancha e capacidade de actuación. A máis deso, plans de actuación, protocolos, centos de miles de euros de subvencións, bueno, pois son a folla de ruta. E dentro de todo este despropósito, acorde ca posición ideolóxica, porque se non concordaran ca posición ideolóxica, non teria actuado dun xeito tan decidido o Partido Popular para apoiar a esta entidade, non? Pois un dos últimos capítulos, pois ese trato de favor na concesión dun local no edificio da Xunta en Pontevedra, recentemente inaugurado o edificio de Benito Corval, na que curiosamente, como se di na iniciativa e como nós tamén recollemos nas que temos presentado, queda a segunda, non? Claro, queda a segunda mellor valorada, moi por diante de colectivos sociais, culturais e deportivos que teñen unha actividade, un enraizamento na cidade importante, non? Resulta que esta rede a súa puntuación pois non é por esa labor social, non é por estar enraizada no tecido asociativo, non é por ter unha presenza constante, non, é precisamente por esa declaración de entidade de utilidade pública, ca que nós tamén discordamos dun xeito moi pero que moi claro. Claro, choca aínda máis cando vemos que quedan excluídas no reparto destes locais, cando menos 50, ao recibir menos 50 puntos, entidades como asociacións veciñais que actúan no barrio xusto onde está o edificio, clubs que teñen realmente esa labor na cidade, continua, prolongada no tempo,
beneficiosa. Dende logo, unha evidencia que as posicións a respecto da igualdade das mulleres e dos dereitos sexuais e reproductivos, de crear dispositivos desde unha posición que favorezca os mesmos, non foi a folla de ruta do Partido Popular. De feito, pois desmantelou os COF e outro tipo de cuestións, Prado, porque a súa auténtica obxectivo é ir por esta... Por esta vía, non, de favorecer a unha entidade con un marcado carácter integrista, antiabortista, cunha labor pois de caridade, de disuasión, e perpetuando pois un rol das mulleres que outras moitas traballamos pois por desterrar e por permitir unha nosa posición no mundo en igualdade. Mais é evidente que predicar unha cousa e dar froito pois é outra moi distinta, e o Partido Popular en cuestións como esta demostra claramente. Moitas grazas, señora Prado. Polo Grupo Común da Esquerda, ten a palabra a señora Quinteiro Araújo. Grazas, presidenta. Nos tamén imos apoiar esta iniciativa, tamén temos registradas bastantes iniciativas semellantes con esta cuestión puntual do local de Pontevedra, pero tamén en xeral, porque en realidad dende a aprobación desta lei, a través desta ILP, pois a dinámica é que a Administración Pública está financiando con cartos públicos unha organización que é claramente antiabortista. Parécenos que este é un feito moi grave. E moitas veces que temos debatido sobre esta cuestión dentro do Partido Popular, dignos que non é unha organización antiabortista, que é unha organización que apoia as mulleres embarazadas. Bueno, isto é bastante evidente que é falso, porque iso hai que botarlle unha ollada. Tamén aquí se comentou por parte da voceira do Grupo Mixto a súa páxina web. É unha barbaridade a páxina web, non quero imaginarme o que será ir a falar con elas directamente, pero é que, como digo, por moito que se diga que unha organización de apoio a muller embarazadas, en realidade a maior parte da páxina web ven dedicada pois a facer unha descripción do sufrimento do feto no caso de abortar, tamén con unha linguaxe moi culpabilizadora das nais, tamén asustando e metendo medo dos riscos que pode ter un aborto e todas estas cuestións. É tamén sorprendente que, como tamén se dixo, que nesta concesión deste local Red Madre recibirá 24 puntos dos 24 posibles como relevancia social do proxecto. Parécenos que, bueno, tamén tendo en conta que había outras entidades que sí que facían esta labor, que non recibiron esta puntuación, pois é evidente que, bueno, é unha puntuación, na nosa opinión, totalmente desproporcionada. Empréganse, como digo, moitas veces eufemismos e dice que unha organización que apoia as mulleres embarazadas. Nos, por suposto, creemos que hai que darlle apoio ás mulleres embarazadas, obviamente, pero dende a Administración Pública. A Administración Pública debería deixar de recortar, como desmantelou, por exemplo, os centros Quero, ten moitos outros recursos, pero non utilizar un subterfuxo e con esta idea de que se apoia as mulleres, que queda moi ben pois estar dándolle esas labores de información ás mulleres que poden decidir ou non decidir libremente se abortar ou non, porque por sorte é un dereito, non darlle estas labores de información a esta organización que ten un carácter ideolóxico moi marcado e con unha decisión tomada claramente de antemán, que é que o aborto é unha cuestión que está mal. Eso é evidente e deixano moi claro elas públicamente. Quer decir que non é unha cuestión de que nos esteamos sendo paranoicas, e que é público, a súa página web é pública, e que lela, os comentarios antiabortistas son evidentes, os relatos, como digo, culpabilizando as mulleres que deciden abortar libremente, cando é un dereito que tamén, si falamos deso, non se está garantindo na nosa sanidade pública. É outro tema que levamos tamén moito tempo denunciando. O aborto ten que garantirse na sanidade pública. A día de hoxe non é admisible que a maioría das interrupcións voluntarias do embarazo se realicen en clínicas privadas, tamén co eufemismo de que se pode elexir. É mentira, porque unha cuestión é poder elexir se podes acceder pois no mesmo tempo e forma, non? E creemos que a Xunta de Galicia en realidad non o di
directamente, o Partido Popular non o di directamente, pero sigue tendo, mayoritariamente siguen estando en contra do dereito das mulleres a abortar libremente, e con estas cuestións poñense en evidencia, porque están financiando a esta organización que, como digo, é claramente antiabortista, e levan dende fíxose a lei, en realidad, a medida para poder financiar, e non só financiar, e que ábrelle a porta de entrada a moitas mulleres que non están recibindo unha información objetiva e unha información sin un sesgo ideolóxico. Están recibindo unha información só de parte, moitas veces, como tamén se mencionou, con argumentos que non teñen ningún tipo de validez científica, e, bueno, parecenos, na nosa opinión, moi grave. O que deberían facer é, volver... Si queren apoyar as mulleres, pois apóyenas, pero que irán ter fillos, cando que iramos ter fillos, pois apoyando con recursos reais públicos, e cando que iramos decidir abortar libremente, pois tamén deberemos poder facelo na rede pública. Nada máis. Moitas grazas, señora Quinteiro. Polo Grupo Socialista, ten a palabra a señora Pierres López. Gracias, presidenta, e bons días a todos e a todas. A verdade é que a Lei 7/2004 para a Igualdade de Mulleres e Homens pois recolle a maternidade como un dereito e como un ben insustituible. E, ademais, precisa que todas as cargas e cuidados que supón o embarazo, o parto, a crianza, a socialización de fillos e fillas deberán recibir axuda directa das institucións públicas galegas. Pero a verdade é que o señor Feijóo, este goberno, nada máis chegar ao goberno da Xunta, considerou oportuno impulsar, para logo aprobar, e só cos votos do Partido Popular, unha iniciativa legislativa promovida pola propia Rede Madre e que resultou ser a lei máis retrógrada que se aprobou nesta Cámara. O certo é que a Lei 5/2010, do 23 de xuño, polo que se establece e regula unha rede de apoio á muller embarazada, recibiu por parte do Partido Socialista 18 emendas, das que só foi aceptada no seu día unha. Daquela, nos incluíamos entre as emendas a necesidade de optimización dos recursos públicos, aproveitar a rede de centros coa que xa se contaba e que da que formaban parte a rede de centros de información á muller, daquela, os CIN, os centros de planificación familiar e tamén os centros I+B, entre outros que había. Por iso mesmo, xe vemos acaído apostar por ese reforzo dos centros Quérote, que contempla esta iniciativa para o asesoramento afectivo e sexual, cunha implantación tamén mellor no territorio, dado que só se contan con seis centros en toda Galicia. En todo caso, sí que consideramos que ten que facerse tamén un estudio previo para analizar como están funcionando, por que non se teñen impulsado máis, en todo caso, como ven di a iniciativa, recuperalos como oficinas de información afectivo-sexual. Quede claro tamén que desde o Partido Socialista apostamos e apostaremos polo público como prioritario. Apostamos tamén pola prestación dos servicios á cidadanía e á muller a través da administración pública, o cale a garantía de igualdade de trato de seguridade para os cidadáns, en este caso para as mulleres que o demandan e precisan. Tamén recollíamos no debate sobre a lei no seu día que a través da rede propia da administración pública era preciso prestar asesoramento sobre as axudas existentes ás mulleres embarazadas, sobre a cobertura existente durante o embarazo e o parto, tamén dos dereitos laborais e da prestación social vencellados ao embarazo e á maternidade. Esta, insisto, e outras emendas foron rexeitadas polo Partido Popular, que preferiu seguir adiante cunha lei que contou co voto negativo de toda a oposición. Nos falábamos entonces e falamos dos dereitos das embarazadas e das non embarazadas, de todas elas, e iso parece que molestaba e molesta moito a este goberno. Tamén recollíamos a posibilidade de establecer un marco de colaboración entre o goberno galego e as organizacións de mulleres con sede e implantación en Galicia, que son moitas, e que leva moito traballado pola defensa e consolidación dos dereitos da muller. Non estivemos a favor da lei no seu día e non estamos agora, porque temos claro que foi no seu día e o é a día de hoxe un mero instrumento para perpetuar a acción partidaria de asociacións como é Rede Madre. Unha fundación, e eu quero facer fincapé, como na súa propia web fai uso de relatos de abortos reais ou ficticios, máis ben parecen teatralizacións ficticias cargados de prexuizos, de criminalización das mulleres e incluso de inducción ao medo, como xa apuntaron o resto de voceiras, ante un posible aborto. Emprego nos seus relatos, entendo que máis que didácticos, adoctrinantes, dunha linguaxe que é moi significativa. Palabras que se repiten: terrible crise, conciencia, responsabilidade, dor, golpe duro, perdón,
que tendenciosa e intencionadamente están a presulgar e alimentar un sentimento de culpa nas mulleres que poidan ter que afrontar un aborto. E non só iso, nalgúns dos testimonios, repito, dubidosamente reais, fálase do caso, por exemplo, dun home xove que alerta da súa desesperación pola decisión da súa noiva de abortar, cando ele estaba disposto a ocuparse dos dous. Relato que criminaliza a decisión da muller xestante e pon en dúbida, ademais, a súa decisión cando hai un home que, ademais, quere ocuparse dela do bebé. Un exercicio claramente paternalista de posta en dúbida da independencia e da capacidade das mulleres para decidir. De feito, cun alegato final neste relato que parece, repito, de responso dominical, di: "Aseonlleime cos ollos cheos de bagoas pola impotencia, dísenlle o meu fillo, sinto moito fillo, non te esquecereis amais, a miña vida xamais volverá a ser igual, perdóame por non poder salvarte". En definitiva, unha fundación que demoniza o aborto en Suiza as mulleres que deciden abortar e que pon en dúbida os principios básicos da Lei Orgánica 2/2010 do 3 de marzo de Saúde Sexual e Reproductiva e da Interrupción Voluntaria do Embarazo, e que no seu preámbulo a lei di claramente: "Os dereitos humanos das mulleres incluen o dereito a ter o control e a decidir libre e responsablemente sobre a súa sexualidade, incluída a saúde sexual e reproductiva libre de presións, de discriminación e de violencia". Por esta razón, nos apoiamos todos os puntos, especialmente esa revogación a condición de Asociación de Utilidade Pública da Rede Madre e a derogación, por suposto, da Lei 5/2000 do 23 de xuño. Nada máis pola nosa banda. Grazas. Moitas grazas, señora Pierres. Polo Grupo Popular, ten a palabra a señora García Míguez. Bo día, eu simplemente quero comenzar poñendo as cousas no seu sitio, non? Simplemente remitirlles o mes de xullo deste mesmo ano, cando a institución provincial da Deputación de Pontevedra, co beneplácito, por suposto, do Partido Socialista, agora parece que non lle interesa, acaba de facer aquí un relatorio en contra de Red Madre, pero en cambio a presidenta da Deputación de Pontevedra, co beneplácito do Bloque Nacionalista Galego, financian un programa de Red Madre, o programa Anxela. Co cal, bueno, creo que o seu argumento quedou completamente en entredito, non? Tanto da señora Prado como da señora Pierres. Despois disto, e xa para traballar un pouco polo miúdo, porque temos que ser moi serios con este tema, e deixar de facer demagoxia. Eu, señora Verao, vou coller o programa electoral que vostede fai pouco tempo apoiaba. Supoño que agora seguirá tendo o mesmo argumento, agora como está noutro grupo, pero bueno, como xa vendo o BNG de Agrosover, non sabemos moi ben o este deslavazamento que ten, pero bueno, imos centrarnos no programa do ano 2016, porque de momento non coñecemos outro seu. No punto 13 fala da Lei Galega de Saúde Sexual e Reproductiva, e vostedes mesmos defenden o seguinte, vou relatar porque eu creo que é moi importante o quid desta cuestión. Mire, a autonomía reproductiva das mulleres é un dereito básico, representa o seu dereito a decidir sobre o seu corpo, a elixir libremente e de xeito responsable se desexe optar pola maternidade ou non, se desexe optar por ela e se non desexe optar por ela tamén. Cando e con quen? A negación deste dereito é un mecanismo de control patriarcal que presupón a incapacidade xurídica das mulleres para decidir sobre as súas vidas, para decidir tamén se desexan ser nais. E temos que apoiarlas, as que desexen ser nais. Dende logo que sí. A lei da que vostedes falan, a Lei 5/2010, de apoio á muller embarazada, ten en base a unha ILP, como ben saben, unha ILP apoiada por máis de 21.000 persoas, nove veces os habitantes do seu pobo, señora Verao. Eu creo que hai que ter consideración polas persoas, hai que saber onde estamos, hai que ter saber que hai moitas persoas que sí que queren o traballo o traballo da Xunta de Galicia, o traballo do goberno galego, estese a quen estese gobernando, de apoio a estas mulleres. Porque, ademais, non somente é un apoio que teñen dende a Administración Galega, senón tamén que son todos os
concellos, todos os concellos de toda Galicia, os que remiten, en caso de que as mulleres embarazadas e recursos queiran seguir adiante co seu embarazo, as que remiten as traballadoras sociais, remiten a estas entidades, a estas mulleres, e aos seus fillos e as súas familias. Tamén organizacións de todas as cores políticas, das diferentes sensibilidades, remiten a estas persoas, a esta organización. Apoia vostede as mulleres embarazadas que queran seguir adiante co seu embarazo? As apoia? Nos, dende logo que sí, e con esta lei se dá apoio e se dá amparo. Non, supoño que haberán escoitado algunha vez o quedou preñada e os pais a botaron da casa. O mulleres que son reclusas, que son seropositivas, que son toxicómanas, que non teñen amparo de ningún tipo, e van a estas organizacións, porque aí sí teñen amparo, e sí son escoitadas. Mulleres en papeles, mulleres víctimas de trata e explotación sexual, hai mulleres que son prostituídas e que quedan embarazadas e que queren continuar co seu embarazo. E por que non? E por que non? Elas non teñen dereito, señoría. Mulleres que son menores de idade, mulleres que son estudantes e que moitas veces teñen que deixar os seus estudos, pois non pode ser, hai que darles amparo para que poidan continuar coas súas vidas e coa súa formación. Mulleres estantes con discapacidade. Vostedes lle parece ben que voten, pero non que se sean nais. Non queren apoiar as mulleres estantes que queran seguir adiante co seu embarazo. Por outra banda, con respecto á utilidade pública, eu creo que amosa un descoñecemento absoluto do mundo asociativo. A utilidade pública é o recurso que ten de calidade para amosar a calidade as diferentes asociacións, porque non teñen cartos para pagar unha norma ISO ou unha norma EFQM. Entón, é o recurso de calidade das entidades, das pequenas entidades. E son moi poucas as que o teñen. O que amosan con isto é transparencia económica, claridade nas actividades... Sí, perdón, orden na xestión. Por un capricho político do Grupo Mixto non se pode eliminar o requisito de utilidade pública, porque a vostede lle parece que é dunha ideoloxía determinada, está establecido por lei, elas cumplen a lei e teñen esta función e esta consideración de utilidade pública. Con respecto ao incremento orzamentario, incremento dos recursos, por un lado, revoca a lei que ampara e que apoia este incremento orzamentario, este apoio nos recursos. Por suposto, a Xunta de Galicia vai estar e, por suposto, incrementouse neste ano o apoio, pero para todas as asociacións e para todos os programas que axudan as mulleres en situación de vulnerabilidade e para todas as entidades que traballan neste ámbito. Con respecto á Red Madre, concretamente foron 31.000 euros, 900.000, como decía a señora Prado, e foron máis ou menos 5.000 para unha provincia, na provincia de Pontevedra, que a señora Carmela Silva, Coblenne Plácido, do Bloque Nacionalista Galego, alí non se lles escoutou ninguna soa crítica. Solamente para rematar, non se pode soplar e sorber ao mesmo tempo. Queren estar cas mulleres embarazadas en recursos e apoiarles na súa decisión de ser nais? Dende logo, dende o Grupo Popular, estamos a favor, e a Xunta de Galicia, o Goberno Galego e a propia lei así o reclama. Mais nada, moitas gracias. Moitas grazas, señora García Míguez. Para pechar o debate, ten a palabra a señora Vázquez Verao. Ben, non sei en que momento dixemos que estábamos en contra de que mulleres que desexen ser nais señan apoiadas, o que defendemos precisamente que as apoie a Administración, como xa está obrigada por lei, aínda que non existira esta, porque como xa lles puxeron, está a Lei de Igualdade Galega, está tamén a Lei Estatal de Dereitos Reproductivos e están as leis de protección social, e que esta lei só é un subterfuxo para darlle contacto a mulleres vulnerables nunha situación tan complexa como un embarazo a nivel psicolóxico para que contacten con entidades que dicen barbaridades sobre o que é pois, estar embarazada. Dende logo, si vostede dixo que ia poñer as cousas no seu sitio, eu penso que as descolocou bastante porque confundiu o que é o apoio que defendemos todas as voceiras que falamos aquí, as mulleres embarazadas, seña cal seña a súa condición que desexen ser nais e a necesidade de que a Xunta asuma ese apoio, porque se me está dicindo que para ese apoio son preciso contacto con estas asociacións e que está admitindo o fracaso da Xunta nas políticas de protección social. Son posturas totalmente reaccionarias e non democráticas que van en contra de dereitos que están
recoñecidos, o dereito á interrupción voluntaria do embarazo, non só pola lei estatal. Os organismos de dereitos humanos a nivel global falan de que o acceso a unha interrupción voluntaria do embarazo segura é unha cuestión de dereitos humanos. Estamos falando de entidades que culpabilizan as mulleres, que nun momento tan complexo para unha muller vulnerable como un embarazo e a nivel psicolóxico pois se lle diga que pode sufrir unha tortura por interrumpir o seu embarazo se é unha das opcións que baralla, por favor, é tremendo, non? A asistencia psicolóxica e socioeconómica ás mulleres embarazadas debe ser prestada e atendida pola rede pública, sen excluir colaboración, sí, con asociacións, como dicía a señora Pierres, que acrediten esa defensa dos dereitos das mulleres, pero iso é a maiores. A administración pública ten obriga de atender a todas as mulleres, as que desexen ser nais e as que non, e, entre outras cuestións, como sinalábamos antes, para protexer o dereito a ser nai, pois con unhas condicións dignas de vida, pois fan falta, pois non esa palabrería desta lei, senón condicións logo de traballo digno, de conciliación, etcétera. E que é tremendo, non? A Red Madre, como xa sinalamos en todas as intervencións, pretende poñer en contradición o dereito ao aborto co recoñecemento, non, de que as nais xestantes van facendo unha imaxen da crianza que agardan, e pon ao mesmo nivel un aborto espontáneo dun embarazo desexado que unha interrupción voluntaria do embarazo. E chega a decir, pois case que é un asesinato, pois de ter un embarazo dun embrión en formación. Non, é delirante, non? Si te fijas en tu ecografía podrás ver el corazón, los brazos e las piernas, un ser humano en crecimiento. Non distinguen das primeiras semanas de despois, non distinguen dun embarazo non desexado, dun embarazo desexado, é tremendo, non? Estános, e vostede reproduciu estes argumentos porque nos dixo que nos non queríamos, díxonos a toda oposición que nos non estábamos a favor de apoiar as mulleres, pero isto que eu creo que debería retirar esa acusación, porque aparte de ser totalmente falsa, pois revela unha hipocresía, porque non se pode defender a igualdade e dar cabida a discursos como estes que culpabilizan as mulleres. Nos, dende logo, agradecemos o apoio da oposición. Sinto tamén, pois, que seña que vostede considere que é un agravio vivir nun concello que ten poucos habitantes, pero, en fin, coa legitimidade que me dá ser escollida como deputada, igual que a vostede, pois presentamos esta iniciativa e agardamos que teña éxito, que non, xa vexo que non. Moitas grazas, señora Vázquez Verao. Pasamos á seguinte iniciativa do Grupo Parlamentario Grupo Común da Esquerda, documento 55.195, a que se lle ten presentado unha emenda de modificación do Grupo Socialista, documento 57.320, sobre a demanda que debe...